Non me mire así. Isto foi idea súa. Deixame atendelo. Que son unhas queimaduras prolongueira. A Humalén que fai telefoní? Fai en co. Ou é vostede unha vella moi moderna, ou este bolso non é seu. É dunha amiga. E onde está? Pasou aquí a noite, pero xa marchou. E por que deixou o bolso? Porque é un desastre. E de resaca nin che conto.